Oportunidade e a suerte de conocer, bueno, sendo rapaz, o gaiteiro. E acórdome que cando tocábamos no Soutelo, nas aldeas cerrábamos as portas, non quedaba ninguén na casa. Todo o mundo iba á festa ao gaiteiro. E eu fixen unhas palabras, a ver se me acordo. E que lembranzas tes do gaiteiro? Eh? Como era físicamente? Como era público? Pois isto, do bigote, non. Se fai falta, aquí hai de todo. Recórdome na miña casa, sendo un rapaz, un irmán meu, que morreu, por certo, con 103 anos, tiña unha gaita daquela de antes, non? E unha vez que foi alí, ela levou un palo, tiña unha serrería, tiña unha carpintería, facía cousas, non? E dixo, "Oye, trae pa cá a gaita, rapaz". Pois, oh, isto non que non. Se armou, o ronco, onde estaba o ronco, tiña unha palleta desas de un fuego, eso fuego que estaba. E dixo, baixa a cabeza, que te vou sacar uns pelos. Sacoulle uns pelos, Ao teu irmán? Ah, sí, puxo na palleta, puxo na palleta ali, Poñela a tocar. Mirando, hacía todo, dice, e agora a ver, pon aí. Mira, vou ensinar a técnica de como hai que tocar. Primeiro dominar o instrumento. Que tú non ten nin postura nin ten nada, pero bueno, era moi novo, pois tes tempo de... Bueno, tú me enseñas, e bueno, a gaita, comenzaba fora, eso é unha cosa de él. Pois acórdome de unha romería, sendo rapaz, aí íbamos todos á festa do gaiteiro, cando tocaba o gaiteiro íbamos todos, eh? Cerramos as portas, bueno. E aí ven o meu recordo dese gran persona. Pois vai o poema entonces, José. Brilla no alto do ceo onde brillan as estrelas, porque estrela fuche na terra e como estrela quedaches nela. De quen son aqueles dedos que bailan naquel punteiro? Son os dedos de Avelino, son os do mellor gaiteiro. Polo camiño do ceo, en silencio foise marchando, e a foliada de barro no aire quedou soando. A túa gaita non morre, no aire sigue soando. Naceu na terra de Montes, foi polo mundo tocando. Sigue vivindo dormido na alma da túa xente. Por ela nunca morriches, sempre estiveches presente. Cousa bonita!